continuación faranse máis ou menos unha idea do que ven sendo este club e o traballo que estamos a realizar con nenos e mozos desde pequenos, inculcándolles os valores tanto deportivos como de comportamento, sendo estes nos que o club fai especial fundamento. Por exemplo, fomento do deporte feminino, pasando de 28 a 106 fichas de hockey, así como a realización de actividade de patinaxe artístico a 25 rapazas. Fomentamos, así mesmo, a igualdade de sexos, presentando equipos mixtos en todas as categorías base que temos. Temos unha escola con nenos e nenas procedentes de ata 3 continentes diferentes. Ademais, dispoñemos de bolsas para deportistas con menos recursos, mediante a gratuidade das actividades e subvencionándoselle a compra de material deportivo. Importante no fomento do deporte en xeral e na promoción do hóckey sobre patíns en particular. Un dos seus logros é o incremento de número de fichas desde a tempada anterior, pasando de 68 a 207. Para lograr esta fin, utilizamos distintas actividades de carácter lúdico-deportiva abertas a todos os públicos e sendo totalmente de balde. Falamos, por exemplo, do Antroido sobre rodas, realizado no Concello de Santiago, o Nadal sobre rodas, tamén no Concello de Santiago, ou o Nadal sobre patíns do Concello de Oroso, o que denota o interese do club por fomentar o deporte noutras localidades veciñas e mesmo dentro de Santiago, acudindo a varios pabillóns, Vite, Eduardo Pondal e Apóstolo Santiago. Tamén a organización no seu primeiro ano de existencia do primeiro torneo internacional de hóckey do Club de Compostela, no que contamos coa presenza de equipos de grande calidade técnica. complementase cunha serie de actuacións en eidos tan importantes como, por exemplo, o de educación.
Nesta liña, o club intenta fomentar a formación dos seus xogadores acadando ata o momento ata 8 técnicos deportivos de nivel 1 e tendo na actualidade algúns xogadores realizando o curso específico de adestradores de hockey. Nesta mesma liña tamén algúns membros da directiva realizaron os cursos impartidos pola Xunta para a xestión de entidades deportivas. No ámbito de saúde e de non violencia temos a unha adestradora física licenciada en INEF que se encarga de inculcar nos nosos deportistas non só a práctica do deporte de hockey sobre patines, senón tamén unha actividade física regular como parte importante dunha vida san tanto a nivel físico como mental. Bueno, pois xa ven, este é o noso club, un club moi novo, pero coas ideas moi claras e sempre buscando un obxectivo. Que os nosos nenos e nenas realicen un deporte, especialmente este deporte do hockey sobre patines. Moitas gracias pola súa atención.